Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello da Coruña. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, así como aqueles que nos siguen a través do streaming. Aproveito esta primeira quenda que logo lles entran as prisas para desexarlles a todos un feliz ano 2022, nomeadamente aos membros da corporación e personal municipal que teñen desenvolvido un traballo excelente ao longo deste ano 2021, un ano que tamén foi moi complicado e moi difícil e, polo tanto, quero facer extensivo ese agradecemento, agradecer especialmente tamén aos concelleiros e concelleiras todo o seu traballo durante este ano, os debates que mantivemos neste pleno, a altura dos mesmos e, sobre todo, o clima de respeto que ten que presidir unha corporación como a da Coruña e que eu agradezo tamén especialmente a todos. Lles desexo un feliz ano 2022 e, sobre todo, en estes tempos máis que nunca, moita saúde para todos vostedes e para as súas familias. Así que, sen máis preámbulos, iniciamos este pleno co asunto número 1, señor secretario. Únicamente disculpar a dona Esperanza Peñalosa, doña Elvia Beira, doña Mónica Martínez e doña Isabel Faraldo. Asunto número 1, expediente 370-2021-57, aprobación da conta xeral do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2020. Moi ben, moitas grazas. Se exporá o asunto o voceiro do Goberno, o señor Laje Tuñas, e despois haberá unha única quenda de 5 minutos por cada un dos grupos municipais. Señor Laje, ten a palabra. Bo día. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. A conta xeral do ano 2020, dictaminada na correspondente Comisión Informativa, ven hoxe a pleno para culminar o seu trámite de aprobación. Quero recordar que a conta xeral é un documento que nos permite coñecer a situación financiera do Concello e tamén das empresas e organismos municipais. Unha radiografía contable que representa este informe avalando que tamén no primeiro ano de pandemia e malia problemática derivada da COVID-19, o Goberno que preside Inés Rei ten feito os seus deberes con datos positivos. A situación financeira deste Concello é unha situación saneada, é unha situación de solvencia, tanto no curto como no medio e longo prazo. Un ano máis, o Concello, malia a reducción de ingresos constatada polos peches parciais e totais decretados polas medidas de contención sanitaria, pecha o seu exercicio cun resultado positivo, rematando o ano con 6,5 millóns de euros de remanente de tesorería para gastos xerais, unha cifra que dá conta, por unha banda, da boa execución orzamentaria, mais tamén da prudencia financiera do Goberno municipal á hora de administrar os recursos públicos. O equilibrio entre o que ingresábamos e o que executábamos tamén se pon de manifesto ao ver este análise. Estamos diante do remanente máis baixo dos últimos 5 anos e tamén estamos diante de condicións extremadamente extraordinarias, é dicir, son circunstancias económicas que todas as administracións teñen vivido. O Concello da Coruña non foi menos, pero en calquera caso si cabe recordar o equilibrio entre ingresos e gastos e tamén a boa execución. A cifra do remanente, eu creo que revela ese equilibrio. Quero recordar que se pecha o ano 2020 cunhas obrigas recoñecidas netas de 240
1.505.232 euros, unha das cifras máis elevadas dos últimos 6 exercicios, e que tamén a conta xeral pon de relevo o baixo nivel de endebedamento deste Concello, con 40,1 millón de euros de débeda viva, unha cifra que rebaixa en 33 millóns a registrada 5 anos atrás, sen que daquela o Concello tivera tampouco problemas de solvencia ou de liquidez, máis que evidencia tamén que este Concello conta cunha ampla marxe de maniobra para afrontar investimentos futuros. Cabe recordar que no ano 16 a débeda estaba en 73 millóns de euros e hoxe a débeda viva está en 40. Polo tanto, a día de hoxe estamos nun 17% sobre o total do orzamento de débeda viva, cando coñecen o amplo marxe que permite a normativa legal. A conta xeral tamén nos permite coñecer o bo funcionamento do servizo de contratación dende a súa reestructuración levada a cabo no mes de novembro de 2019, ao coñecer o volumen de contratación cunha adxudicación total superior a 212 millóns de euros. O documento arroxa tamén datos relevantes no que se refire ás transferencias e subvencións, é dicir, na implicación municipal co tecido asociativo e coas persoas, rebasando por primeira vez os 38 millóns de euros no cómputo global. Pero si hai un dato que eu creo que é significativo e que explica tamén como se está traballando na relación cos provedores é o período medio de pago a provedores. Dende novembro do ano 19 ata o día de hoxe, hai unha actuación continuada onde o PMP deixou de ser noticia, que é o millor que pode pasar na xestión económica, e estamos, durante todo o ano 2021, xa lles podo avanzar, que sempre por debaixo de 30 días e moi preto dos 20 días de media no conxunto do ano 21, o cal demostra que as reformas feitas e a implicación de todos os profesionais que hai no Concello da Coruña está permitindo unha relación cos provedores en niveis moi aceptables. Sen dúbida, isto non é autocomplacencia, nin se trata de botarnos flores. Entendemos como goberno que hai marxe de millora nestas cifras, pero entendemos tamén que é de rigor recoñecer que, a pesares dunha situación absolutamente excepcional derivada da pandemia, as contas son, no plano global, positivas e evidencian unha mellora na xestión que se rixe polas liñas marcadas pola nosa alcaldesa para acadar unha maior eficacia e eficiencia no uso dos recursos públicos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Turno xa para o debate. Señor Jorquera, polo Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, quero, en primeiro lugar, saudar ao público que está seguindo este pleno a través de streaming, as traballadoras e traballadores do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e os membros da corporación. E aproveito para desexarlles tamén a todas e todos un feliz 2022. Oxalá 2022 sexa, por fin, o ano do retorno á normalidade. Como en exercicios pasados, os datos da conta xeral teñen luces e sombras, refliten unha situación de equilibrio patrimonial, pero como en anos pasados o informe advirte da existencia de elementos que falsean a imaxe da situación patrimonial do Concello, pois, cito textualmente, non se incorporan ao patrimonio as operacións que non teñen incidencia orzamentaria, das que non se ten coñecemento, como son as doazóns, cesións ou permutas, e, ademais, o balance tampouco incorpora fielmente o patrimonio público do Chan e non se contabilizan as amortizacións. Así, o informe da Tesouraría Xeral apunta que existen limitacións importantes a hora de facer un análise da información contábel e, por iso, hai unha valoración irreal dos elementos de inmobilizado, investimentos inmobiliarios e patrimonio público Chan. E lembra de novo que este Concello carece dun inventario de bens contábel, polo que o balanzo de situación non reflite a imaxe fiel da entidade no seu aspecto patrimonial. Se ven o informe,
Alude tamén a que se deron os primeiros pasos para a posta en marcha dunha ferramenta informática co obxecto de intentar corrixir esta situación. Os datos refliten tamén unha situación de equilibrio financeiro. Os indicadores de liquidez e solvencia amosan unha mellora da situación de tesouraría respecto ao peche do exercicio 2019, mas, aínda así, segundo o informe da Tesouraría Xeral, a situación segue sendo frágil. O informe indica que no segundo semestre se produciron tensións de liquidez motivadas por esta fragilidade e a modificación do calendario fiscal por mor da crise da COVID-19 e advirte da inexistencia dun plan de disposición de fondos pese a ser obrigatorio e ser unha ferramenta imprescindível nos supostos de falta de liquidez. Os datos refliten tamén un descenso dos ingresos por primeira vez nos últimos 4 anos. Se ben foi un descenso moderado de pouco máis de 4 millóns de euros, aínda que o desfase é moito maior respecto das previsións. Sen dúbida, o impacto da pandemia explica en parte esta caída, como explica tamén que se incrementase a débeda, aínda que fose dun xeito moi moderado que en absoluto ameaza a situación de solvencia do Concello. Consideramos tamén que a evolución da débeda, examinada nun período de tempo máis amplo, segue sendo moi positiva. Polo que respecta á análise orzamentaria, os gastos e ingresos pasaron dunha previsión inicial de 260 millóns a superar os 319, froito de sucesivas modificacións que incrementaron as previsións en máis de 59 millóns. Parécenos positivo, xa se aludiu antes, o incremento de 6,5 millóns de euros nas transferencias e subvencións con respecto a 2019. Sen dúbida, nese incremento ten moito que ver o presco e os incrementos no anexo de subvencións nominativas, froito da aportación de todos os grupos, mas, pola contra, somos críticos co grau de execución. Aínda que houve unha alta execución, tanto en gastos como ingresos, o grau de execución dos orzamentos de gastos nos capítulos 6 e 7 é significativamente baixo. Así, no capítulo 6 de investimentos reais, a execución só foi do 33,43%, e só do 29,22% no capítulo 7 de transferencias de capital. A consecuencia é que a execución orzamentaria retrocedeu dun 78,55 a un 75,35, ficando 79 millóns en gastar. E a diferenza entre o que se orzamenta e o que se executa é un indicador importante a hora de medir a eficacia na xestión. Polo demais, o BNG non vai dificultar que se aprobe a conta xeral, aínda que quero rematar expresando un desexo. Comecei desexándolle a todas e todos feliz ano. Aproveito tamén o final da miña intervención para desexarlles tamén, para que vexan que non son sectario, xa sexa o apalpador, xa sexan os Reis Magos, que lles traian tamén moitos regalos. Por exemplo, uns novos orzamentos, porque estamos a 30 de decembro de 2021, e en vez de celebrar un pleno para aprobar os orzamentos de 2022, estamos a celebrar un pleno para aprobar a conta xeral de 2020. 2020. Precisamente o ano no que entraron en vigor os orzamentos que siguen vixentes. Hoxe mesmo houve unha xunta de goberno extraordinaria para acordar unha nova prórroga dos orzamentos de 2020. Polo tanto, que lles traia moitos agasallos e a ver se temos o agasallo neste Concello de que haxa uns novos orzamentos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día a todos e a todas, concelleiros, concelleiras, persoal municipal, medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen a través do streaming. Antes de entrar ao debate sobre a conta xeral, quería transmitir en nome do Grupo Municipal da Marea Atlántica todo o noso apoio ao persoal sanitario que se exhausto e desbordado despois de ano e medio de pandemia que esta mañá se manifestaba ás portas do hospital e con quen estivemos. Dame no nariz, supoño que esta será unha mensaxe de apoio compartida con máis grupos, dame no nariz que hoxe o Partido Popular porá máis atención na súa escenificación, no numerito dos orzamentos. Señora Gallego, non desaproveite a oportunidade de dedicarlle uns segundos tamén ao personal sanitario, non desaproveite a oportunidade de poñer en evidencia que lle importa a saúde dos cidadáns e das cidadás
por enriba da lealdade ao presidente da Xunta, non sendo que sexa vostede desa facción vanguardista do Partido Popular que lideran Ayuso e Cayetana Álvarez de Toledo e pense que os sanitarios e sanitarias son unha panda de vagos que non collen o teléfono. Indo ao asunto que nos ocupa, creo que os debates sobre a conta xeral son case sempre debates extemporáneos que nos obrigan a mirar a vista exercicios xa pechados con normalmente unha demora de 9-10 meses, neste caso máis. Foi peor o ano pasado, a conta xeral de 2019 aprobouse aquí no mes de marzo con moitísimo retraso. Neste caso, o debater sobre a conta xeral de 2020 é especialmente extemporáneo, pasou moito tempo, está fora de prazo, 3 meses fora de prazo, pero ademais, polo medio, houve unha pandemia que cambiou seguramente non só a situación financeira do Concello, sino tamén as prioridades e as previsións que temos de cara ao futuro. Media tamén un ano infelizmente marcado pola falta de orzamentos e ademais estamos a 48 horas de entrar nun novo ano que é, dende logo, onde a Marea Atlántica ten posta a cabeza. As magnitudes, os indicadores desta conta xeral na súa inmensa maioría son coñecidos, xa foron obxecto de debate aquí, ben pola aprobación da liquidación, ben porque, vinculada a outros debates. O portavoz do Goberno, o concelleiro de Facenda, fixo referencia a algúns deles. Efectivamente, a situación financeira é moderadamente boa, os indicadores, aforro neto, resultado orzamentario, remanente, fondo de manobra, son positivos. Alégrame que o Partido Socialista celebre agora a redución da débeda viva deste Concello, que é obra do Goberno da Marea Atlántica. Até agora non se facía así. Entendo que agora é a diferencia entre predicar e dar trigo, agora que hai que empezar a pensar en eventuais operacións de crédito para financiar a resposta que un Concello ten que dar á situación social e económica e tamén a actualización de determinados contratos, é cando nos acordamos do útil que é no contexto normativo que teñen os concellos no Reino de España ter unha débeda viva reducida. O Partido Popular deixouna en máximos, a Marea Atlántica deixouna en cifras razoables. 2020 tamén é esta conta xeral tamén é a fotografía do primeiro ano completo do Partido Socialista no Goberno. Creo que foi un ano que o Goberno, pandemia a marxe, abordou nunha situación inmellorable, con orzamentos en tempo, impulsados coa colaboración da Marea Atlántica e do Bloque Nacionalista Galego, da Marea Atlántica moi especialmente, coa máquina en marcha, con moitos proxectos nos caixóns, e nesa medida creo que o balance que se pode facer á vista da execución non é, desde logo, satisfactorio. A execución orzamentaria global é a máis baixa dos últimos 5 anos. Mesmo no capítulo de investimentos, a malia a maquillaxe das expropiacións de Elviña segue a ser a máis baixa dos últimos 5 anos, moi especialmente máis baixa que a da Marea Atlántica en 2018. As memorias de xestión tamén deixan, insisto, a pesar da pandemia, que é claramente o denominador común do balance que o Goberno fai do seu traballo en 2020, as memorias de xestión tamén deixan elementos de preocupación. Hai un incumprimento notable dos propios obxectivos do Goberno. Se poden poñer 1000 exemplos, non me daría tempo a poñelos todos, dende a situación da planta de Nostián até a baixísima execución de axudas á rehabilitación. Non sorprende que algunhas concellarías omitan na memoria de xestión os datos de execución, porque máis da metade das áreas de Goberno quedaron por debaixo do 50%. Iso non é positivo. Hai tamén, e xa vou rematando, outro xeito de tomarlle a temperatura a esta conta xeral, que é o da Marea Atlántica, que é medila con respecto aos acordos políticos coa Marea Atlántica que permitiron a súa aprobación, e aí, como sabe a alcaldesa, como sabe o Goberno Municipal, a nosa valoración é claramente insatisfactoria. Creo que isto debe mover o Goberno a unha reflexión. Creo que se está facendo esa reflexión e que debe axudar a que os acordos que nas próximas semanas nos permitan impulsar os orzamentos de 2022 corrixan algunhas das cousas que pasaron
en 2020 con respecto aos acordos que adoptamos a finais de 2019. Para rematar, non obstaculizaremos, por suposto, a aprobación desta conta xeral. Para rematar, señor Jorquera, permítame exercer un pouco de republicano. Os orzamentos de 2022 non os vai traer nin o apalpador nin os Reis Magos, probablemente os traian o Partido Socialista de Marea Atlántica. Nada máis, moitas grazas. Muchas gracias, señor Martínez. Turno para el Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Buenos días a todos. Felicitar en nombre de mi grupo el año a todos los coruñeses. Mi felicitación especial para el personal sanitario y no sanitario que está haciendo frente a la pandemia desde hace casi 2 años de una manera ejemplar. Y la realidad es que estamos a 30 de diciembre y traen para aprobación la cuenta general de 2020, que tenían que haber aprobado antes del 15 de octubre y enviado al Consejo de Contas antes de esa fecha. Luego se quejan de que no reciben subvenciones. Para la alcaldesa, lo dijo, esto es un trámite administrativo sin importancia. Y para colmo, la traen condicionada a que no se hayan presentado alegaciones, porque el plazo terminaba ayer, o sea, que aún puede que vuelva a pleno. En este asunto adelanto que nos vamos a abstener porque el bipartito Marea y PSOE ya suman los votos necesarios y en su cuenta la señora Rey ha elegido mal socio. Está a tiempo de rectificar. Y la prueba es que estamos a 30 de diciembre y tendríamos que estar aprobando definitivamente el presupuesto para 2022, sin apalpador y sin Papá Noel. Teníamos que estar aprobándolo aquí. Ya es fin de año, ya pasó Papá Noel. Y la realidad es que, desgraciadamente, hace media hora han prorrogado por segundo año consecutivo el presupuesto de 2020, privando a los coruñeses de 17 millones de euros, 11,7 millones menos para inversiones, 2,5 menos para contratar personal y cursos de formación y 2,5 menos para la ayuda a domicilio. Han privado a todas las entidades de la ciudad de tener convenios a 1 de enero y no hay presco para el año que viene. Llegamos a 2022 tras un año, segundo año complicado por la pandemia. A la lucha para la recuperación sanitaria hay que sumar la económica. El Grupo Popular siempre estaremos en todo lo que sea beneficioso para la ciudad. Por eso hemos reclamado a la alcaldesa que dialogue con nosotros, incluyendo una carta sin respuesta a pesar del llamamiento al diálogo en su discurso de Navidad. Pero nada. Por eso le hemos entregado una propuesta que veo que lee con atención, con iniciativas por importe de 100 millones de euros. Hemos presentado un presupuesto hecho. Solo le falta añadir gasto de personal y gasto corriente. Inés Rey tendrá que elegir en 2022 entre un pacto a la coruñesa con la Marea, que se ve que no es bueno para los coruñeses, o un pacto por La Coruña con el Partido Popular, que pone los intereses de los ciudadanos por delante para avanzar en los grandes temas y sin excluir a nadie, que todo el mundo haga aportaciones. El bipartito PSOE y Marea es un retroceso. Comenzamos 2022 con más impuestos, sin nuevas inversiones y sin convenios. Y con los coruñeses viendo cómo ocupan sus viviendas, roban en sus comercios, no consiguen aparcar, pierden tiempo en los atascos y no tienen ni una inversión nueva en sus barrios. Frente a un gobierno municipal ineficaz y a uno del Estado que nos ignora, la única que cumple es la Xunta, y sí, presumo, de gobierno de la Xunta. 500 millones de euros en 2022 para 3 infraestructuras claves. El nuevo CHOAC, la estación intermodal y los terrenos del puerto. Esperemos que el próximo año la alcaldesa cambie de rumbo y deje de poner piedras en las ruedas de estas inversiones claves para el futuro de la ciudad. Esperamos diálogo, ese diálogo que mantuvimos con el Presco y que puso como ejemplo la alcaldesa en su discurso de Navidad. Le dijimos que en cualquier caso haríamos propuestas, lo dijimos en este salón de pleno. Las tienen encima de la mesa. Hemos elaborado un documento con propuestas para el nuevo presupuesto por importe de 96.100.000 euros. Concretas, muy concretas. Nosotros no nos vamos a quedar con los brazos cruzados como espectadores viendo cómo PSOE y Marea suben impuestos, prorrogan el presupuesto y enredan con anuncios vacíos de contenido. La ciudad no puede esperar más. Hemos trabajado por áreas y hemos visitado barrios, escuchando a los vecinos qué es lo que hay que hacer, no contratando servicios para que le digan cuáles son los problemas de los vecinos. Presentamos 425 iniciativas en este pleno relacionadas con los barrios y por ello, tras revisarlo todo, presentamos estas iniciativas divididas en 3 grandes bloques: promoción económica y creación de empleo, mejora de la calidad de vida de las personas y mejora de las condiciones de los barrios. Para promoción económica y creación de empleo, muy resumidamente lo voy a explicar porque no tengo más tiempo. Son 12,8 millones de euros para ayudar a la reactivación económica.
Actuaciones relacionadas con el empleo se proponen medidas por importe de 8,5 millones. Para turismo, 2,1. Para comercio, 1,5. Para mercados, 700.000 euros. Dentro del bloque que llamamos mejorar la calidad de vida de las personas, 32,3 millones de euros. Servicios sociales, añadir 1.100.000 euros para ampliar servicios municipales, actividades sociales, etc. Educación y cultura, 4 millones. Deportes, 2,9. Participación ciudadana, 1 millón para mejorar los locales municipales. Vivienda, 9,5 millones de euros. Qué casualidad que al día siguiente de anunciarlo, la Marea y el PSOE anuncian 9 millones, casi. Movilidad, 7,8. Medio ambiente, 5,9. Mejorar las condiciones de vida de los barrios. Proponemos destinar 51 millones de euros para vías públicas, en general para toda la ciudad, 26 millones para pavimentación, mobiliario urbano, iluminación, accesibilidad vertical, parques infantiles, etc. Y para actuaciones específicas que van detalladas en el documento que hemos entregado, por barrios, 25 millones, con más de 200 propuestas concretas. Para os Mallos, Cuatro Caminos, Castrillón, Ciudad Vieja, Mato Grande, Xusanga, Iteira, Os Castros, Oza, Falperra, Palavea, Pedralonga, Labañou, Bisma, Elviña, Monte Alto, Adormideras, Zapateira, Martinete, San Cristóbal das Viñas, Birloque, Agra del Orzán, Novo Mesoiro, Mesoiro Bello, Ben, Sagrada Familia, Ventorrillo, Pescadería Orzán, Rosales, Eirís, Moné, los barrios de las Flores y Arrañas, todos los barrios de la ciudad. Posible detallarlas todas. Como ya he dicho, en total más de 96 millones de euros para mejorar el tejido empresarial y social, para encaminar la reactivación económica de la ciudad y que pase del furgón de cola a ser de nuevo la locomotora socioeconómica de Galicia. En definitiva, mejorar la vida de los coruñeses y sus barrios. Le proponemos, señora Rey, un pacto por La Coruña. Olvide el pacto a la coruñesa. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Turno para o Grupo Socialista, señor Lajetuño. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, sempre temos en conta as súas reflexións, como ben sabe, e agardemos que haxa regalos para todos e para todas. Eu, sobre todo, o que lles desexo é moita saúde. Non? A partir de aí, pois creo que, como se está demostrando neste mandato, e tal como nos pideu a alcaldesa na súa investidura, a súa elección, creo que o diálogo e o entendemento pois está sendo o que preside a maior parte das conversas, discusións que se producen entre os diferentes grupos políticos da corporación. Polo tanto, creo que estamos no camiño axeitado. En tanto en canto, todos os grupos manifestan a vontade de querer ser construtivos e achegar propostas, non? Eu creo que iso indica que estamos no bo camiño. Agardemos que no 2022 ninguén se poña nervioso ou nerviosa e sigan camiñando tamén nesa dirección, que non quede todo en cantos de serea. A señora Gallego, fai algúns meses, anunciaba un bipartito co BNG, agora fala dun bipartito coa Marea. O que está claro é que lle gusta o sitio no que se atopa, que é na oposición. Porque, lóxicamente, cando un visualiza un bipartito con un grupo ou un bipartito con outro grupo, só lle falta visualizarse vostede mesma noutro bipartito. Ainda non chegamos aí. Polo tanto, xa sabe que eu non son de pechar portas, nunca se sabe, diríase en expresión vulgar, que non se pode cuspir cara arriba, que lle pode caer a un mesmo. Polo tanto, todas as portas sempre están abertas. Hoxe por hoxe o que hai é un diálogo aberto co Grupo Municipal da Marea Atlántica e este goberno desexa que máis pronto que tarde e ao longo do mes de xaneiro pois se peche a negociación orzamentaria e o Concello da Coruña poida contar cuns orzamentos para o 2022. Si me gustaría facerlle unha precisión ao señor Martínez, porque as cifras son teimudas. Vostede dice que a execución é baixa, eu quero recordar que a execución é das máis altas dos últimos anos. Concretamente, as cifras
son 2 anos dentro do 16. No ano 16, as obrigas recoñecidas, cando se debateu a conta xeral, eran de 216 millóns. No ano 17 foi de 227. No ano 2018 foi de 246. É dicir, o ano 18 si houve máis obrigas recoñecidas que este ano. No 19 foi de 229, superior ao ano 17 e ao ano 16. E neste ano 20, a pesar da pandemia e da situación absolutamente excepcional, que creo que é indiscutible que vivimos todos, as obrigas recoñecidas están en 240 millóns. Si falamos de contratación e de adxudicación, bueno, eu creo que no ano 16, 105 millóns. No ano 2020, 212. No ano 17, 143. No 18, 146. No ano 19, 175. Creo que hai cifras o suficientemente elocuentes para ver que, ademais, estamos comparando magnitudes parecidas, porque na recaudación neta recaudouse no ano 16 213 millóns, no 17 212, no 18 220, no 19 221 e no ano 2020 217. Creo que todo é millorable e, de feito, traballamos para mellorar, pero, en calquera caso, coa excepcionalidade que tivo o ano 2020, creo que se mantivo un equilibrio que, desde logo, permitiu cumprir cas obrigas que había e, ao mesmo tempo, unha responsabilidade importante. Responsabilidade que eu creo que é unha responsabilidade compartida, unha responsabilidade compartida que temos todos e todas. Cando se alude ao Presco, ao primeiro e ao segundo, só falta decir que, frente a outras administracións, como a propia Xunta de Galicia, aquí houve iniciativa e compartiuse con todos os grupos. Creo que este goberno recoñeceu a todos os grupos da corporación a altura de miras, a capacidade de diálogo, pero, bueno, supoño que tampouco estará de máis recoñecer que alguén puxo sobre a mesa unha iniciativa, non só foi pioneira, sino que se repiteu 2 anos seguidos. Se poden facer as cousas así, sen dúbida ninguna. Señora Gallego, eu agradezcolle moito toda a retaíla de propostas que achegou hoxe. Leva varios días anunciando que iba a entregar. Creo que avanzou con respecto ao ano pasado. O que pasa é que eu a vexo máis aspirando á delegación territorial da Xunta que a contribuir a defender os intereses da cidade. Porque vostede, na súa intervención, parecía máis a delegada da Xunta de Galicia que alguén que quixera mudar ou cambiar as cousas nesta cidade para millor. Vostede aferrouse a decir que había administracións que cumplían. Mire, o que teñen que cumplir ca cidade, coa que teñen unha débeda histórica, comenzar por aí, é que cando reclamamos que cumplan, o Partido Popular se xa capaz de poñerse ao lado dos intereses dos coruñeses e das coruñesas. Por lo tanto, creo que por agora está cumplindo moi ben o seu papel. E, ademais, vexo que lle gusta. A nós tamén. En calquera caso, dixenllo antes de comenzar o pleno, agardamos que haxa un orzamento progresista, un orzamento que esta cidade espera por el, sen dúbida ninguna. Agora ben, o Partido Popular, si dice que coincide as propostas que vostede presentou, eu mirareinas agora, ata agora non as coñecemos, sabíamos o que vostede contaba a través dos medios de comunicación. A vostede chama a atención que coincidan algunhas cifras. Non será que llas copiamos, señora Gallego, porque sin coñecer as propostas sería difícil. Eu o que vexo é que non van a ter dificultade en apoiar o orzamento que acorde o goberno municipal coa Marea Atlántica. Non sei se tamén co BNG. O BNG ainda non o sabemos. Pero, de entrada, sabemos que a vostede lle parece importante actuar sobre as políticas de vivenda. Non se ve, según vostede, remato, que haxa grandes diferencias. Bueno, pois eu saludo que vostede estea disposta a sumarse con propostas constructivas. Xa lle dixen que non había cordóns sanitarios. Agora, cando cheguemos ao terreno do concreto, veremos se a posición do Partido Popular é constructiva ou sigue falando de bipartitos, de tripartitos.
en calquera caso, creo que o que denota, nin máis nin menos, é que o liderazgo desta cidade é un liderazgo forte, remato, onde a nosa alcaldesa creo que é capaz de falar con todos como ten demostrado. Hoxe hai un diálogo aberto e agardemos que en xaneiro ese diálogo concluya, como decía antes o señor Martínez, pois con froitos e con un orzamento. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobado. Pasamos aos seguintes asuntos. 2, 3, 4 e 5. Señor secretario. Asunto número 2, aprobación definitiva da nova ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa pola utilización privativa, aproveitamentos especiais constituídos no solo, subsolo e voo da vía pública a favor de empresas explotadoras de servizos de telefonía móvil. Asunto 3, aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal número 54, reguladora de impostos sobre actividades económicas para o exercicio 2022. Aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal número 55, reguladora do imposto sobre construccións, instalacións e obras para o exercicio 2022. E aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal número 6, reguladora da taxa pola prestación dos servizos de recollida e tratamento de lixo e residuos sólidos urbanos para o exercicio 2022. Moitas grazas. Expora estes puntos de xeito conxunto voceiro do Goberno. A continuación haberá unha única quenda para debate conxunto de 3 minutos por grupo e a votación por separado. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, hoxe damos trámite á aprobación definitiva das ordenanzas fiscais do ano 2022. Cabe recordar que estamos aquí porque houve algunha alegación e se fixo o dictamen correspondente na Comisión de Economía e Facenda nesta mesma semana. As ordenanzas foron aprobadas inicialmente, levadas en tempo e forma durante o mes de outubro e hoxe completan o seu percorrido pechando o trámite de alegacións para a súa entrada en vigor. Novas ordenanzas fiscais que van a supor unha mellora sustancial con respecto á anterior normativa, dado que entendemos que son máis xustas, máis equitativas, que son equilibradas e que entrarán en vigor o 1 de xaneiro. Concretamente, quero recordar que se aprobaron 12 ordenanzas que recollían e recollen importantes avances en políticas sociais, ambientais e económicas e que contemplan a aplicación de 14 bonificacións distintas para facilitar ás entidades sociais e deportivas, ás familias numerosas e monoparentais, diferentes trámites e tamén para impulsar o cumprimento das normas no ámbito ambiental. Os cidadáns van a pagar menos por empregar espazos públicos das instalacións deportivas municipais e dos mercados municipais, se pagará menos polo servicio de recollida de lixo e de sumidoiros ás familias numerosas ou monoparentais e pagarán menos tamén aqueles que aposten por reciclar os seus residuos na casa. É dicir, cando falamos de baixadas de impostos ou de tasas, o que estamos a falar é de actuacións de carácter selectivo. Non se fai unha operación de carácter xeral, senón que se opera, neste caso, favorecendo as familias numerosas ou familias monoparentais e se favorece, de algún xeito, a quen está comprometido co medio ambiente. E se fai a través das ordenanzas, da normativa da que nos dotamos para regular diferentes ámbitos que, desde logo, teñen moito que ver co cotiá, co que visualizamos no día a día. Pero tamén quero facer un apuntamento sobre un detalle que me parece importante. No acordo ao que chegamos co grupo da Marea Atlántica para estas ordenanzas fiscais, o Goberno introduce por primeira vez, e repito isto que me parece importante, por primeira vez nesta cidade, as empresas que teñan rendementos negativos no ano fiscal van
a pagar menos, sendo sensibles con unha situación que se produce en ano COVID, onde as empresas, quen crea emprego, o noso tecido productivo, tivo situacións ben complicadas e ben difíciles. Se entendeu que había que ter a sensibilidade suficiente e non só se predicou, se levou á norma. Por iso, se actuou non só con sensibilidade no amplo campo das persoas, en diferentes situacións, falábamos antes das familias numerosas ou monoparentais, senón tamén coa pequena e mediana empresa que, tendo rendementos negativos no ano fiscal, pois se ve beneficiada por unha decisión que tomamos a través das ordenanzas fiscais. A diferencia no que atinxe os ingresos, o incremento de ingresos, si pagará por vez primeira as compañías de telefonía móvil polo uso do espacio público. Pagará tamén máis as entidades financeiras polos caixeiros accesibles dende a vía pública. E pagarán máis tamén as empresas que utilicen, que empregan o espacio público con fins lucrativos. Tamén van a pagar máis aqueles propietarios de vivendas de uso turístico que podan obter beneficios coas mesmas, beneficios económicos. É dicir, hai un equilibrio entre os ingresos e os gastos, e a política fiscal que se aplica o que busca tamén é a xustiza social. Cando se axuda as familias numerosas ou cando se axuda as familias monoparentais, cando se opera sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible primando a reciclaxe, por poñer un exemplo, e, ao mesmo tempo, se actúa sobre grandes compañías que non deixaban ningún beneficio na cidade, a pesar de utilizar unha parte de espacio público, o que estamos é buscando unhas ordenanzas máis xustas e que contribúen millor a cumplir un principio esencial deste goberno, que os cidadáns contribuían tamén en función das súas posibilidades. Damos un paso importante con ese obxectivo, poñendo fin tamén a... Non sei se pasou algo. Continúe, señor Laje, non ten a palabra, señora Gallego. Digo que poñemos fin tamén ao feito de que houbera grandes empresas que a toda agora estaban exentas de aboar unha taxa pola ocupación do solo público. Unha modificación de 12 ordenanzas que culmina hoxe e que se suma ás 8 que tamén foron melloradas o ano pasado. Cabe recordar que se aprobou neste mandato un cambio que me parece moi importante, que ten que ver co ámbito regulatorio, donde non se tiña operado con anterioridade. Non quero recordar todo o que se fixo, pero sí, desde logo, que no que levamos de mandato en máis de 2 anos houbo 20 cambios fundamentais e que, desde logo, creo que estamos dando un paso importante para ter unha normativa municipal máis xusta, máis equitativa e máis redistributiva. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Laje. Comeza a quenda de debate dos grupos municipais, unha quenda de 3 minutos únicos. Señor Jorquera, por o Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero darlle as gracias ao señor Martínez por facerme apear do pensamento máxico e aclararme que non van ser nin o apalpador nin os Reis Magos que van traer os orzamentos. Tampouco os vai traer o PSOE e a Marea. Quen os ten que traer é o goberno, é o que está legitimado, aínda que os orzamentos que presente se sean fruto dun acordo con un grupo ou con varios grupos, pero quen está legitimado é o goberno. E cal é a realidade a día de hoxe? Que, como non se sabía nada dos orzamentos, en outubro o BNG trasladou as súas propostas. O goberno, o resto dos grupos e as fixo públicas. A comezos de decembro reiteramos as nosas propostas principais. O Partido Popular vén de facer o mesmo e dos orzamentos seguimos sin saber nada. Esa é a realidade. Mas entrando en materia, sométense a aprobación definitiva as ordenanzas fiscais tras as alegacións presentadas a 4 ordenanzas por un mesmo cidadán. E aínda que a Comisión Informativa decidiu ditaminar a favor de aceptar só parcialmente unha alegación a presentada a ordenanza fiscal número 6, o Grupo Municipal do BNG sería partidario de aceptar tamén outras. Por exemplo,
a alegación á ordenanza 54 para que sexa condición para beneficiarse da bonificación no IAE a non reducción de plantilla. Ou a alegación á ordenanza 23. Como di o autor da alegación, esta ordenanza é un corte e pega do Concello de Madrid, incluída a reducción do 50% no módulo básico. Coa alegación pretendíase suprimir esa reducción que fai que a cota quede limitada a un máximo de 16,63 euros metro cadrado, moi inferior a de concellos cunha poboación semellante a da Coruña, como son os 39,60 de Xixón, e moi inferior incluso aos 24 euros metro cadrado de concellos como Valdepeñas. Como digo alegante, se un informe técnico económico xustificativo da taxa se determina o valor de mercado, non hai razón algunha para aplicar unha graciosa reducción do 50%. Na argumentación para rexeitar a alegación, dice que o valor de mercado da utilidade derivada do aproveitamento é de 704.000 euros, e no caso de que non se aplicase a reducción do 50%, a cota superaría o millón, facendo que o rendemento da taxa superase o valor da utilidade derivada dos aproveitamentos. Pero non hai que ser matemático para saber que 704.000 euros non é o 50% dun millón. Con todo, como dixemos no debate da aprobación inicial, a maioría dos cambios que se introducen nas ordenanzas fiscais nos parecen positivos, por iso non nos imos opoñer á aprobación definitiva destas 4 ordenanzas, mas como eses cambios foron froito da negociación exclusiva con un grupo e forman parte dunha negociación orzamentaria da que non somos partícipes, tampouco podemos darlles apoio. Quero lembrar que no acordo de investidura o grupo de goberno asinou o compromiso co BNG de iniciar a negociación dos orzamentos o mes de setembro. Porén, o PSOE e a Marea optaron por negociar exclusivamente os orzamentos entre eles, excluindo o resto dos grupos. Non nos rasgamos as vestiduras, teño que dicilo con toda a claridade. Sabemos que non somos decisivos para aprobar os orzamentos, por moito que teñamos a lexítima aspiración de que esta situación sexa sustancialmente decisiva no futuro, non só iso, senón que temos a aspiración de liderar políticamente esta cidade, pero constatamos o que é evidente, o incumprimento fragrante por parte do Goberno do acordo de investidura. E o que é aínda máis grave, o incumprimento coa cidade. Gústenos ou non nos gusten os orzamentos, o certo é que o 1 de xaneiro entrarán en vigor os orzamentos xerais do Estado para 2022. Tamén entrarán en vigor os orzamentos da Xunta de Galiza para 2022. E, mentres tanto, a Coruña seguirá funcionando con orzamentos prorrogados de 2020. E, na mentras, as entidades ficarán sen convenios porque os convenios, como é sabido, non se prorrogan. E a cidade non pode ser refén deste xeito de facer as cousas. Porque discrepamos profundamente con este xeito de facer as cousas, o BNG vai absterse na votación, agás na ordenanza fiscal número 6, na que votaremos a favor, dado que se aceptou parcialmente unha alegación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Gracias. Alcaldesa, bos días a todas e a todos. Hoxe ven a pleno a aprobación definitiva das ordenanzas fiscais de 2022, froito do acordo entre o Goberno Municipal e a Marea Atlántica. Xa no momento da aprobación inicial afirmábamos que isto non é unha revolución fiscal, isto non vai ser agora mesmo a revolución, pero sí continúa unha senda iniciada para facer a política fiscal máis xusta e un motor tamén de cambio e de transformación no seido social, medioambiental e de políticas municipais. Xa ata agora se tentou a través da política fiscal garantir suministros básicos e esenciais como era da auga, sen que houbera cortes derivados de impagos. Abordáronse políticas medioambientais como as bonificacións no IAE para empresas que teñan plans de mobilidade para os traballadores. Son reformas pouco coñecidas e cara que deberíamos seguir poñendo enriba a mesa. Bonificacións a actividades relacionadas coa lonxa da Coruña e un montón de bonificacións e rebaixas fiscais ás persoas máis vulnerables.
Nestas ordenanzas fiscais de 2022 se continúa ese camiño e aparecen novos criterios de redistribución, pagarán máis aqueles entidades e persoas xurídicas que podan cargar con máis e se aliviará aquelas persoas que teñan máis difícil soportar as súas cargas. Aparecen tamén novos dereitos, como son dereitos de uso de equipamentos e instalacións municipais, instalacións deportivas, mercados. Aparecen novos colectivos no foco da política fiscal, como son as familias monoparentais, que polas problemáticas que teñen que abordar deben merecer unha atención preferente e sen ser, como digo, a revolución fiscal, pois son cambios positivos que imos apoiar. Presentáronse alegacións por parte dunha persoa, alegacións con un carácter técnico que tamén provocaron informes técnicos do funcionariado de cara a desestimar a meirande parte delas. Con todo, dende a Marea Atlántica consideramos que incorporan enfoques moi interesantes, como vincular as bonificacións efectivamente ao mantemento do emprego ou bonificacións relacionadas coas políticas de vivenda, políticas como as que onte presentábamos noutro acordo entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista, e consideramos de interese que esas propostas se lles busque o encaixe administrativo necesario para que moitas delas podan sair adiante se cadran na vindeira anualidade. Esa é a nosa proposta dende Marea Atlántica. Por o demais, vexo que o debate non xira tanto en relación á política fiscal ou ás ordenanzas en sí, senón a cuestión orzamentaria. Vexo a ansiedade por parte dos grupos da oposición. Quero dicirlles que se ven a preocupación é lóxica e nós xa despois do verán manifestamos aquí a nosa preocupación porque a Coruña levaba un ano sen orzamentos e ofrecimos dende a Marea Atlántica a man para empezar a negociar xa unhas contas para 2022, empezamos a poñer propostas en riba a mesa. Eu tamén quero tranquilizalos, porque as cousas van ben. As cousas pode ser que nos sigan traendo boas noticias, porque digo que nos sigan traendo boas noticias. Hoxe estamos aprobando os impostos e as taxas de 2022, foi todo un acordo. Onte presentábamos unha batería de medidas en políticas de vivenda con compromisos concretos, datas concretas, orzamentos concretos, que tamén son un avance na negociación orzamentaria. Mañá irá a Xunta de Goberno local a elaboración do mapa das enerxías renovables, froito tamén dun acordo entre Marea e PSOE, e creo que os indicios van bastante ben e que podemos ter boas noticias próximamente. Neste sentido, quero dicirlles que as cousas avanzan. Tamén me gustaría dicirlle ao voceiro socialista, concelleiro de Facenda, que en relación a ordenanzas fiscais hai algún compromiso pendente. E me gustaría aquí lembrar dous, concretamente xa vou ir acabando. Temos pendente analizar a cota cero para a realización de actividades en ánimo de lucro nos mercados dos barrios e non só nos mercados centrais. Estamos agardando por ese informe de mercados e ao mesmo tempo os traballos preliminares para poder aplicar o pago por xeración a taxa do lixo, que tamén se pode implementar dende xa. Non esquezamos estas cuestións que quedaron pendentes tamén no noso acordo. Quero ir acabando, dicirlles que hai unha etapa agora mesmo de sacar acordos adiante, acordos amplos que teñen que ver con cuestións orzamentarias e con cuestións de cidade. A disposición da Marea Atlántica é a mellor tamén para exixir medidas ambiciosas e positivas, a mellor para propoñer. Estamos propoñendo, eu creo que políticas e propostas moi beneficiosas para a cidadanía e tamén para facilitar cos nosos votos que a Coruña poda contar por fin con uns orzamentos. Con isto me despido, desexolles un feliz 2022 a compañeiros e compañeras de corporación, funcionariado e tamén a xente que nos vai seguindo, e agardemos que 2022 nos traia moitas boas noticias no personal e no político. Moitas gracias, nada máis. Muchas gracias. Igualmente, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Bueno, señor Laje, no hace falta ni que me diga cómo tengo que hacer mi trabajo, ni cómo lo hago, ni que me ponga nota. Lo que sí le garantizo, yo no valoro el suyo, sí debería trabajar algo más que dentro del PSDG. Y lo que sí le digo es que yo nunca voy a ser asesora del Partido Socialista, en ningún ayuntamiento, en ninguna diputación, ni en ningún sitio. Y enhorabuena, señora García, el bipartito. Acaba de decir que los grupos de la oposición protestan porque no hay presupuesto.
¿Cómo no vamos a protestar? Si es que estamos a 30 de diciembre y el 1 de enero no hay presupuesto nuevo. Van bien, van fenomenal. Mañana nos anuncian un mapa de no sé qué. Ayer anunciaron 9 millones para rehabilitación. Va bárbaro la negociación. Pero ¿cuál es la realidad y cuál es el resumen del año? Que el bipartito actual, yo no hablo de futuribles, pensaba que se dirigían más al señor Jorquera, pero no, el bipartito actual está destrozando la ciudad, PSOE y Marea. No han sido capaces de aprobar un presupuesto a 31 de diciembre y se ríen y dicen que es que presentamos 100 millones de euros. El señor Jorquera también ha presentado un documento, pero es que ustedes no han presentado ninguno. Fíjense. Hoy teníamos que aprobar definitivamente y vamos a prorrogar el presupuesto de 2020 por segundo año consecutivo, igual que la Marea. Se aprueba la cuenta de 2020 fuera de plazo una vez más, igual que la Marea. El grado de ejecución es vergonzoso. En inversiones, a 17 de noviembre, de 50 millones había 40 sin gastar, o sea, ni el 20%. Respecto a la ejecución total, a 17 de noviembre, habían llegado al 61%, igual que la Marea, que ni siquiera convocan la Comisión de Transparencia, porque, claro, ahora están de luna de miel y están gobernando todos juntos. El 7 de diciembre, hace casi un mes, que solicité la convocatoria. Estamos esperando para que el señor Laje ponga fecha, pero es que resulta que mañana, de paso, que van a aprobar un mapa de energías renovables, según nos dijo la gran noticia y la gran urgencia que hay que venir el día de fin de año a tomar las uvas aquí, nos dice la señora García, convoquen la Comisión de Transparencia. A continuación, o antes, no sé a qué hora van a convocar porque no lo sabemos, pero háganlo, que ya, pues así nos reunimos todos. Ahora no interesa la transparencia. Anuncian ayer el primer acuerdo presupuestario, 9 millones de euros para vivienda. Es que el día anterior nosotros mandamos una nota de prensa con 9,5 millones de euros. No me lo estoy inventando y no digo que estén copiando, pero coincide bastante la cifra. Lo tienen encima de la mesa. Presumen del área metropolitana. La ley, vaya acuerdo. En septiembre iban a presentar un documento, no lo hemos visto. Yo, por lo menos, nuestro grupo. De un operador energético, que ahora el mapa, todo, tal, cortina de humo que no veremos nunca, nunca. Y Marea y PSOE suben impuestos, por mucho que digan, y no solo a las empresas de telefonía ni multinacionales. Toca bajar el IBI un 3%, que lo han subido con el catastrazo. Bajar el impuesto de circulación, aquí ya no se puede ni circular y mucho menos aparcar. Y bonificar tasas a autónomos y pymes, eso es lo que toca. Vuelven a incrementar la recaudación en un momento de gran incertidumbre sanitaria y económica como la que estamos viviendo, cuando es momento de bajarlo. La realidad es que esta ciudad va en picado, que la alcaldesa presume de diálogo cara a la galería, como hizo en el discurso de Navidad, pero la realidad es otra, porque solamente dialogan con la Marea, y que en lugar de dedicarse a gestionar la ciudad se va a Vigo a ver las luces de Navidad subvencionadas con 2 millones de euros de todos los españoles a dedo a la ciudad de Vigo, en vez de exigir al gobierno de Pedro Sánchez otros 2 millones para nuestra ciudad. Va en nuestro presupuesto también. Y en un ejercicio de irresponsabilidad, y no quiero dejarlo pasar, sin precedentes, se dedica a ejercer de epidemióloga valorando ayer las decisiones de un comité de expertos que lleva trabajando desde el minuto 1 de la pandemia. Medidas que, por cierto, han adoptado todas las comunidades autónomas, todas, incluidas las gobernadas por el Partido Socialista, ante un gobierno de Sánchez que dice póngase la mascarilla en la calle. Eso es lo que dice Pedro Sánchez y deja a las comunidades autónomas que hagan lo que quieran. Hacer chistes, como hizo ayer con un tema tan serio, para mí no tiene nombre, no es un ejemplo. Lo que iba es, entregamos un presupuesto que tienen hecho, 100 millones de euros. Siguen negociando, no sabemos absolutamente nada. Lo tienen encima de la mesa, propuestas concretas, solo tiene que decidir si continúa con el pacto a la coruñesa, con la Marea como socio único, o quiere hablar con el resto de grupos. Nosotros le proponemos un pacto por la ciudad y sentarse con nosotros y, por supuesto, con el resto de grupos. Para terminar, pues feliz año a todos los coruñeses, pedir sentidiño y un último esfuerzo para que podamos olvidar de una vez por todas este maldito virus y sepan los coruñeses que con nuestro grupo pueden contar para todo lo que sea bueno para la ciudad. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Pecha debate o señor Laje Tuñas. Señor Gallego, solo hay que
chamala un pouco e xa entra. Así é imposible poñerse no nivel top. Xa entra vostede ao trapo e sale a mellor líder da oposición que pode ter este Concello. Destroyer total, mezcla as luces de Navidad co comité de expertos, cos presupuestos, un totum revolutum. De que estábamos falando? As ordenanzas fiscales. Claro, vostedes gobernaron 4 anos. Bonificación, ninguna. Ninguna. Este goberno municipal plantea 14 bonificacións feitos. Se vostede pensa que pode asesorar a este partido, pois xa lle digo que non. Que lle vamos a facer, señora Gallego? Non ten vostede capacidade para facer iso. Por alguén que é capaz de facer o que vostede acaba de facer, eu creo que demostra que, bueno, que pode facer moito ruído, pero facer unha intervención con rigor, desde logo que non. Decir que a cidade vai en picado. Pero cal é o nivel de catastrofismo que non se pode circular, que non se pode aparcar? Bueno, non sei, que vivimos en sitios completamente diferentes. É dicir, temos visións completamente diferentes. Podría ser, verdade? Despois hai outras circunstancias, un pouquiño que eu creo que nos deberían de permitir ver o rigor. Voulle dar un exemplo do rigor das súas propostas, señora Gallego. Mire que non me dou moito tempo a ver o que propón. Vostede fai propostas como facer aceras na calle Aguillón, ata o centro cívico en Bisma, verdad? Fai esa proposta, verdad que fai? É dicir, vostede non sabe se están feitas ou non, pero vostede propono. Claro, o tema é que as aceras xa están feitas, señora Gallego. Claro, que vaya ridículo fai vostede, xa pode propoñer 200 millóns de euros de presupuesto. 200. Si quere, sigolle contando. A millora do pavimento na Avenida dos Mallos, vostede sabe que xa está feito. Vostede sabe, señora Gallego, é tal o ridículo, é que se fixo fai meses, señora Gallego, na Avenida dos Mallos. Mire, vostede fala... Garden silencio, señores do Partido Popular, por favor, garden silencio. Continúe, señor Laje. Señor Deus, se o estou poñendo nun apreto, pídolle disculpas, non sei se é cousa súa. Eu dirixo-me a señora Gallego, xa sabe ela que non é nada personal. Vale? Aquí falamos de política. Vostedes acaban de presentar, según teño escoitado, por primeira vez na historia, presentan un presupuesto, un grupo da oposición. Bueno, casi era mellor que non o presentaran. Primeiro non presentaron presupuesto ningún. O que presentaron foron uns folios dicindo algunhas cousas que había que facer. Coa desgracia de que se cae o telderete inmediatamente cando un empeza a ver o que propoñen. Acera en Franciscanas. Isto tamén está feito, señora Gallego. Como facemos? Unha pista na Sagrada Familia. É que acaba de arreglarse a pista, señora Gallego. Quere que lle siga contando? O asfaltado no Foxo e no Montemero, executado. Xa se podaron as árbores en Salvador de Madariaga, que vostede propoñía. Propón que se asfalten os camiños en Cances e Penamoa. Está feito. Quere que continúe? Por favor, un pouquiño de rigor. Teóricamente, son vostedes quen quere ser alternativa de goberno. E cando presentan unha alternativa, tan solo collendo o primeiro folio, e que xa non me metín a máis, o primeiro folio, é boa verdade que o papel o aguanta todo. Pero, polo menos, primeiro pregunten a ver se está feito, porque resulta que nos están propoñendo actuacións que xa se fixeron. Espero que en futuras ediciones milloren nas súas propostas, sexan un pouco máis rigurosos e, bueno, pois eso, é aquilo de necesita mejorar. Hai que volver, despois das vacacións de Nadal,
revisaremos os folios. Así de entrada, no pleno, só mirando a ollo, o que se ve é que o que propoñen non saben xa se está feito ou non. Parecelle serio de alguén que teña a mínima aspiración de gobernar este Concello? Non, bueno, pois, sinceramente, viñamos a falar das ordenanzas fiscales, delas non poden falar, queren falar dos orzamentos e o que veñen é a propoñer actuacións que esas están executando ou están executadas. Un poquinho de rigor. E, señora Gallego, eu creo que a vostede ninguén lle faltou nunca ao respeto. Por decir que vostede fai ben a oposición, eu creo que o único que estamos recoñecendo é que ten un coñecemento do Concello e que se empeña con insistencia nesa tarefa de oposición. Pero creo que a señora alcaldesa leva defendendo con absoluta exquisitez todas as decisións que se teñen tomado por parte das autoridades sanitarias. Todas as decisións, señora Gallego. Pero só lle vou decir unha cousa, cando se chega ao punto de tal nivel de incoherencia, de tal despropósito, de insultos á inteligencia, entenderá que a alcaldesa eleva a súa voz e ponlle voz ao que pensa moita xente. Salvo que vostede considere que facer unha cabalgata estática, que ao mellor o considera, pois nunha cidade como a nosa, ca tipoloxía que ten a nosa cidade. Sí, debe de ser, porque vostede é o que ten que decir. Vostede parecelle mal que a señora alcaldesa diga que é moito millor que haxa mobilidade, que concentremos a todos os coruñeses e coruñesas nun punto, nunha cabalgata estática. Bueno, pois que lle vamos a facer? A señora alcaldesa pode equivocarse e este goberno solidariamente con ela. Agora, non creo que sea só a señora alcaldesa a que lle parece. Creo que hai bastantes máis persoas que lle parece bastante sensato o que dixo no día de onte, no día de antonte. Se a vostede non lle parece, o que non ten é que faltarlle o respeto a nadie, porque a señora alcaldesa non é populista. O que di é o que pensa unha parte do povo. Señora Gallego, creo que o que non hai é que saírse dos marcos que nos temos dado todos non só de convivencia e de respeto. Por lo tanto, creo que non estamos precisamente diante dunha alcaldesa que, en fin, non quere que lle fale eu de Jácome, non? En Ourense. Bueno, o que lle podo decir é que a alcaldesa é un exemplo de colaboración institucional. Como vostede ben sabe, eu entendo que sexa difícil de levar, pero neste mandato, señora Gallego, este goberno chegou a moitos acordos ca Xunta de Galicia. Fíxese se se chegan a remato que intentan embarullar cunha deslealtad absoluta cando teñen a responsabilidade dos realoxos das vivendas próximas ao novo Chuac e intentan endosarlle esa responsabilidade ao Concello. Asuman a súa responsabilidade e deixen de enlamar, que eso non contribúe a nada bo. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación por separado destes puntos. Asunto número 2. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, queda aprobada definitivamente a ordenanza número 23. Asunto número 3. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobada definitivamente a ordenanza número 54. Asunto número 4. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobada definitivamente a ordenanza número 55 e asunto número 5. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada definitivamente a ordenanza número 6. Aquí remata o derradeiro pleno deste ano 2021. Feliz ano a todos e a todas. Moitas grazas.